ves arredor, nun lugar que está preto de aquí. Ven a este mundo de cor, A abella Maia. porque todos agardan por ti. A abella Maia aquí está, con amigos que nunca esquecerás. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. Píntame un ministro. Hola. Hola. Ai, que pasa? Erguete daí, dormiñón, é nos hora de ir á escola. Déixame dormir un chisquiño máis. Quero estar descansado para a chuvia de estrelas do xa a noite. A min tanto me tan, pero como veño o ministro e te cacha a dormir, vai te despertar a berros co seu famoso Intolerable! Vaime oír a da limpeza. Oh, quen pintou isto aquí? A risa e bola dareu. Pasoulle algo, ministro? Non se ve? De que tanto rides? De nada. Sí, de nada, cera de abella. Mais vos vale, non se pode facer chufa do primeiro ministro. Penso informar disto á raíña. E vos dous sodes os principais sospeitosos. Imposible. Eu aínda acabo de chegar agora á Colmea. Eu acabo de despertar. Estabades na escena do delito. É natural que sospeite de vosotros. Arreando. Ai... Non yo discuto, meu cera de abella. O primeiro ministro merece un respeto absoluto. Agradezo, volo maxestade. Castigade exemplarmente estes dous lampantín. Pero nós non fixemos nada. Ainda acabamos de empezar o día, maxestade. A súa caricatura pintárona pola noite. Maia dorme na pradería. Daquela a responsable non pode ser ela. Estoutro galopín? Eu non son capaz de facer un debuxo tan bo. Poden ir preguntar á señorita Casandra. Somos inocentes. As súas acusacións non teñen fundamento ningún, primeiro ministro. A caricatura tivo que facela outra abella que lle garda rancor. Estivo rifando onte con alguén. Se lle rifei a alguén? A ver, vou pensar. Queda aí por callada. Apurando! Hai que facer as cousas con curiosidade. É verdade que rifei cun par de abellas. Iso por non falar dos nenos que andaban a tangonear e dos gardas da porta que non paraban de vocexar. Ai, ministro, rifoulle a toda a colmea. Porque é o meu deber. Pois daquela terá que interrogar a todas as abellas da colmea para dar co culpable. De acordo. E tamén digo que se ninguén recoñece o delito para hoxe á noite, proíbo a festa da chuvia de estrelas. O qué? Pero, maxestade, non hai dereito. O primeiro ministro acaba de sufrir un agravio. Ten potestade para decretar un castigo. E punto. Co simpática que é a caricatura. Xa. Nin sequera o podemos pasar ben na Colmea. O problema é que o ministro non vai dar nunca co culpable. Non é que teña moita astucia. Imos quedar sen chuvia de estrelas. Que rabia. Xa sei. E se investigamos ti e máis eu pola nosa conta? Ti e máis eu? Sí. E cando descubramos quen fixo a pintada, dicímoslle que se ten que ir desculpar co cera de abella. E sabe o que? O ministro ás veces é comprensivo e todo. Será? Pensa que senón imos quedar sen a festa da chuvia de estrelas. Vale, vale. Senta, Nora, e faime un retratiño. Como? Quere que faga un retrato seu? Iso mesmo. Oh, que brazo máis feo. Non é un brazo, é o seu fociño. Pero iso parece unha trompa. E eu non teño tanta barriga. Nora, a ver se te concentras un pouco. Non sabes debuxar. Está claro que non fixeches ti a pintada. Inocente. O seguinte. Sente e faga un retratiño meu. Eu botei a noite na pradería preparando a festa da chuvia de estrelas, ministro. Oh, vale. Inocente. Que pase o seguinte.
O único que lle vexo é que é un debuxo simpático. Mira, repara. Non será Amando o culpable? Case seguro, porque se tivo que apoiar aquí para pintar. Ten o tamaño das nosas. Xa, dun adulto non creo que sexa, desde logo. Vese ben claro que é Amando un neno. Vamos. Ola, rapaces. Zoe, pon a palma da man contra a miña, por favor. Vale, entón é un xogo novo. Non, estou a investigarte. A man moi pequena, ti non fuches. Que ben! Ela non foi o que? Apareceu unha caricatura moi simpática do ministro. Sí, vina eu. É moi graciosa. Inocente. Sí, e se o ministro non descobre antes da noite quen a pintou, dixo que nos ia prohibir ver a chuvia de estrelas. É certo, William e eu estamos a investigar para dar co culpable antes da noite. Se cadra, se lle pide perdón, o ministro non lle ten en conta o que lle fixo. Veña, Cío, arrima a man. Non quero arrimala. Non queres? Veña, que empezamos. Id entrando todos na clase, nenos. Puximos ver cal é a influencia que exerce o vento sobre as flores. Veredes que interesante. Oh, pero isto que é? É vostede, excelencia. Luke di que a xente ou fai debuxos con xeito ou fai debuxos abstractos. E eu prefiro os abstractos. O seguinte. Moi ben, nenos, estivestes todos moi atentos. Agora podedes ir para a cantina. Bo proveito. Grazas, señorita Cassandra. Espera, Willy. E a ti que che deu? Tranquilo, hai que investigar a cela de Cío. Os dous? Non o notaches antes un pouco raro, un pouco desacougado. Pero agora temos que ir xantar, Maia. Imos despois. Ai, que famiña. Mira o que hai aí. Ai. É pole de tulipán. Serás larpeiro. Espera, ven canda a min. Pero é que non. Que dis? Isto é pole de tulipán tamén. Premio! Foi Cío o que fixo a caricatura. Vale, e agora que facemos? Conseguir que confese a que lle pida perdón ao ministro. Oh, que debuxo máis bo! Grazas. E por que me pediu que o fixese? Para desenmascararte. Desenmascararme por qué? Onde estiveches onta a noite? Estiven na cama. Era boa, mentireira. Este debuxo é a proba de que fuches ti a toleirada autora desa caricatura tan desafortunada. Como? Non, eu non fun. Gardas! A sospeitosa é culpable. Lévena xa para o cárcere. Oh. Hola, Cío. Non penses que che vou ensinar a man. Eu non pintei ese debuxo. Fuches ti, e xa o sabemos. Atopámolo o poli de tulipán e os materiais para pintar na túa cela. Así é todo, a caricatura é boa. Tes moito talento. Daquela gustouvos. Ui, gustou. Pero xa sabes que o ministro nos vai castigar a todos se non atopa o culpable. Xa sei. Pero se lle digo que fun eu, vai me rifar. Se confesas, seguro que non é para tanto. Sí, o ministro non é tan ruín, e máis se lle vas coa verdade por No diante. cárcere hanse aclarar as ideas. Xa dei coa culpable. Era a doutora. Foi ela a que fixo a caricatura, a causante dos risos na colmea e de querer facer mofa do primeiro ministro, o cal é intolerable. Señor primeiro ministro, Que foi, neno? teñolle que contar unha cousa. A doutora é inocente. De que estás falando? Xa llo dixen. Daquela quen fixo o debuxo. O debuxo fíxeno eu. Pídolle desculpa, señor primeiro ministro. Non se vai volver a repetir. En fin, como son tan benevolente, vouche aceptar as desculpas, tío. Pero o que fixeches merece un castigo. Quedarás na colmea comigo mentres os demais van ver a chuvia de estrelas. Pero, Maxestade, Cío pediulle desculpas. O que sufriu a aldraxe foi o primeiro ministro. Que faga o que considere. Coitado, Cío, a verdade é que dá moita peniña. Xa, como sigamos así, o primeiro ministro vai decretar que rir na colmea é intolerable.
Anda, veña, imos indo para a festa. Seguro que os demais xa chegaron todos. Ai, Repítobolo. As abellas van sair da colmea para ver a chuvia de estrelas. Nós agardamos a que caia a noite, entón... Apuntámonos tamén á festa. Viva! Non, pai foco! Ai, non! Roubámoslle o mel da colmea. Un roubo. A colmea está baleira, quedei eu só cos gardas da entrada. Ai, que desgraza. estamos o Willy e máis eu. A parte teño unha idea. Aí tes. Nin sequera un garda deixaron na porta. Veña, rapaces, para dentro. Ai! Pero como sodes tan toutizos? Pódese saber contra que batestes, zoupóns? Era o xefe. Ai, todo o teño que facer eu. Ai! Isto é cousa de meigas. Ai, marchamos daqui. Adeus, cobardes! Que mexericas A son. pintura foi unha idea ben boa, Mai. Déalle as grazas a Cío. Ai, sí, fixeches un traballo sublime. Grazas. Ao mellor merecía un premio polo que fixo, non? Por exemplo, deixalo ir á festa. Veña, de acordo. Vaite logo. Grazas, primeiro ministro. E agora, dereitos á festa das estrelas fugaces.